Fátima Pego, Manolo Rivas, que tal? Moi Como ben. estades? Hola, que tal? Encantada. Benvidos a Referentes. Graciñas. Moi ben. Estou vos presentando neste momento, non? Pois sí, efectivamente. Ata agora nunca vos virades. Non, non. Pois ides vos estrear o grande, porque aquí vense a falar con calma, con tempo, de sobremesa, das cousas da vida, que ao final son as importantes. Que tenderes ganas de falar? Como afrontades esta chegada a Referentes? Pois eu con ilusión de coñecer pois o que hai detrás da persoa que todos xa coñecemos e que nos conte cousas da súa vida. Sí, para min o mellor é tamén conversar para camiñar no descoñecido, non? Ver o misterio que hai detrás de Fátima. Cada día se aprende e hoxe ímolo comprobar unha vez máis, a veredes. Presento vos a Ángela, é a persoa encargada de deixarnos perfectos para que poidamos empezar a falar. Fátima, se queres por aquí, por favor. Manolo aquí á esquerda. E en canto esteamos listos, Ángela, empezamos a falar. Eu nacín na aldea, son de aldea e son amante de todo o que conleva iso. Eu o medo. O que máis medo teño é o medo. Ben, xa estamos asentados, acabamos de facer a proba da COVID, eu creo que a esta distancia é o momento de quitar os bozos, Pois ben. vernos as caras e os sorrisos. Hai oportunidades fantásticas que nos están dando estes referentes. A primeira é xuntar xente que a priori poderíamos pensar que non ten nada en común, pero cando te paras realmente a reflexionar sobre o que todos temos en común, hai moitísimas cousas universais donde precisamente o enriquecemento mutuo e o compartir experiencias a priori illadas poden axudar moito a dar unha visión máis xeral da realidade. Todos temos familia e tivemos en algún momento, todos temos infancia, por exemplo. Non sei se tuverades que rescatar recordos da vosa infancia que pensades que na vosa vida adulta seguen influindo, vos seguen marcando, que conformaron de alguna maneira a personalidade ou incluso o camiño que percorrestes despois, cales serían? Pois, bueno, comezo eu por romper o xeo. Pois eu lembro moi, dos momentos máis felices da miña infancia era, sen dúbida, o momento que me subí ao patín do hórreo a dar os meus concertos particulares. Eu nacín na aldea, son de aldea e son, a parte, amante de todo o que conleva iso. E a min marcoume ese momento no que eu me aillaba do resto da familia, me escapaba, me subía ao patín do hórreo e para min ese era o meu momento era como que me metía nunha nube e pois pensaba en cantar, en que me vían e que me aplaudían moito, entón ese era un momento de felicidade e de desconexión. Eu pasábanme horas, miña nai despois empezaba a grito pelado buscándome porque non sabía onde estaba, eu estaba desconectada do mundo. E quizáis sexa unhas vivencias que me marcaron e que, bueno, que realmente non pensaba que poidesen despois co paso do tempo que poidesen converterse en realidade, pero sí que eses momentos lembro sempre con unha felicidade, sempre me arrancan un sorriso. Sí, hai quen di que a patria da infancia, non? É verdade, porque é un período lóxico mirar e lembrar moito, porque é un período en que un está en construcción, de algún xeito vive a liberdade observadora, non, de todo. Si, eu, verbo da música, teño algunha lembranza tamén. Meu pai, que compartiu durante un tempo a profesión de albanel de músico, era músico de verbenas, non? Houve un día en que tivo que deixar, eu lembraba así como os fins de semana marchaban nun camión con remolque, iba a orquestra ali, iban, ás veces dicía, imos a Ponferrada, non, era unha viaxe, unha aventura increíble, non? Estou falando de Monte Alto en Coruña, non? E pois a Orquesta Coruña, a Orquesta X,
E claro, houve un intre, como dicía el, os músicos son como os gorrións, poden vivir da música no verán, do gran, pero non no inverno, non? E el, digamos que traballaba, era día e noite a traballar, entre o mester, o oficio de albanel e o da música, e chegou inte que non podía traballar día e noite, non podía máis, deixouno, e ficou, el era saxofonista, ficou o saxofón na casa, era como dice agora unha icona, non? Un símbolo que estaba en riba do armario e que de cando en vez, os días de festa, el baixaba e nos tocaba algunha peza. E eu recordo que a miña nai, por exemplo, pasaba unha cousa, que ela choraba de riso. Cando ría de verdade choraba, non? Era cando te decatabas de que estaba de verdade contenta, non? E había, imagino, moitísimas lembranzas aí nese intre en que el baixaba o saxofón e nos tocaba. E un día, nos fomos despois 4, éramos naquele momento 2, unha irmá maior, María, que sempre iba por diante, levaba un ano, e máis eu. E chegou meu pai cunha persoa que presentou como compañeiro de traballo, era un home con un mostacho grandísimo, tal, non? Impresionoume moito o mostacho, mirei aquel home. Algo así brincou dentro de min, unha especie de inquedanza, de inquietude de que iba a pasar algo, non? Entón, meu pai colleu o saxofón, a caixa, non? A maleta do saxofón, e doulla a este compañeiro. Entón, nós agarrámonos á caixa do saxofón instintivamente, miña irmá María e máis eu, teríamos 4 ou 5 anos, ou 5 ou 6, e eu lembro que non, que berrábamos e de tal. Entón meu pai mirounos moi serio e dixonos, a mí non me fai falta, e a él sí. E entón o home, ademais, tiña unha cara tamén de tristura tremenda por aquel intre, non? Colleu, lembro que meteu a man no peto e deunos un peso a cada un, o peso do saxofón, non? Sí. Sí, é como se vos roubase, sentíades unha parte de que se iba de vos, non? Para min é como un antes e un despois, non? Sí, despois a vida cambiou e tal, sempre me lembrei moito dese intre, tamén do compañeirismo, non? De meu pai, que dicía, el o necesita, pero aló se foi a música. Sí, ademais, que para un músico o seu instrumento é outra parte del, non sei, xa imagínome que para teu pai foi como darlle un brazo nese momento, foi moi xeneroso, vai. Sí, eu penso que foi un acto así de coraxe, de valentía, non? E que seguro que se repiten moito, non? Estas cousas, a veces falamos máis da parte visible do show e todo isto, e despois, eu penso que un mundo, polo que contaba ele, era un mundo moi colaborativo, non? De mutua axuda, non? Entre a xente das verbenas. Non sei como vivides agora, non? Iso. A esencia sigue a ser a mesma, porque ao final, como digo eu, é a nosa segunda familia. Pasamos máis tempo entre nós, cos problemas do día a día, coas horas fora da casa, con non poder estar coa familia, cos seres queridos en momentos importantes. Entón, pois, axúdaste a sobrelevalo, axúdaste, bueno, pois, en calquera situación que o precises, e sí que é un mundo no que hai que estar unidos, porque é un mundo complicado, que ten moitas, bueno, como en xeral, o mundo artístico ten as súas os seus condicionantes, e o mundo da verbena, aínda que cambiou moito, que duda cabe, dende ese tempo no que ir a Ponferrada era unha odisea, sempre o conta a xente maior que di, non, íbamos a Ourense, saíamos ás 11 da mañá, e dicía, ai, mi madriña querida. Claro, son outros tempos, pero bueno, gústame lembrar tamén esa outra cara máis complicada, que foron os que nos fixaron o camiño tamén. Sí que é moi emocionante, ademais, escoitar as historias da xente maior que conta iso como as auténticas aventuras do... Estábamos falando das cousas que nos marcan e que perduran, porque decidimos, quizáis, ou non conscientemente, interiorizalas porque podían ser beneficiosas, pero seguramente tamén foi unha etapa na que recibistes impactos aos que rebelarse, aos que negarse, aos que decir, isto non me interesa. Non sei se podedes recoñecer algunha influenza que decidistes non adoptar. Sí, no meu caso sí que, por exemplo, co
tema que estaba, bueno, moi en auxe, que era o tema das drogas, e sí que, por exemplo, houve familiares que tiñan problemas serios coas drogas, e foi algo que a mí me marcou moitísimo porque vivín experiencias moi duras, sendo moi nena, e sí que dixen, isto non o quero na miña vida, pero nin de broma, ou seja, foi algo que decidín, pero vamos, nin a mínima curiosidade de saber que experimentar, ni nada, porque vía o dano que facía non só a esas persoas que eu quería, porque eran familiares meus, senón a familia en conxunto. Canto dolor causou iso, entón foi algo que eu dixen, vamos, non o quero nin por asomo, e mira que ao final todos sabemos que o mundo da noite conleva, pois, moitas veces estar rodeado deses ambientes, moitas veces dañinos, e vamos, non tuve nin a máis mínima dúbida de que eu non quería saber nada do asunto, o sea, nin te me veñas aquí, porque non foi algo que desbotei dende o minuto 1, e a pena foi que, digo eu, grazas a iso, que triste ter que dar as grazas ao sufrimento dun ser humano e a destrozar, pois, vidas, ou polo menos parte de vida, pero sí, ao final, pois, teñolle que dar as grazas porque esa persoa sacrificou parte da súa vida para min darme unha lección que nunca esquecerei. Eu teño unha vivencia niso de decir, pois mira, o que aprendín, non? Despois hai moitas de que aprendes e non eres consciente, pero ao pouco de comezar na escola, na primeira escola pública, había nenos e nenas, non? Tiñamos un mestre que entre nós chamábamos o cabalo branco. Cabalo branco, porque tiña o pelo moi branco, eso pasaría calquera, pero daba unhas couces tremendas cando se alporizaba, non? O home, en fin. Nunha desas arroutadas, preguntoulle, tomouna con un rapaz que chamaban Rafa, non? El preguntoulle, o rapaz non sabía, non respondía, entón, deses procesos que se va encadeando a violencia, non? Digamos, o sentido bueno, que perda a cabeza a dominación, non? De dominación, e realmente empezou a pegarlle moito, cunha vara, non? Entón, claro, a cousa era contraproducente, porque cada vez o rapaz chegaba un momento que xa nin podía falar, estaba chorando, non? Entón, nun intre, pois, estábamos todos bastante impresionados, víamos a veces situacións de violencia, pero aquilo estaba desbordando, non? Entón o rapaz botou un berro tremendo, non? E saiu correndo, botouse a correr. Entón este mestre quedouse así, reaccionando, o instinto ese de autoridade desobedecida e tal, e di, a por él! Entón saímos todos detrás del, como unha manda de cans, detrás do compañeiro, non? Ese instinto de obediencia e tal, e saímos correndo, había, entón, fora da escola había unha zona de campo, non? Despois unha curva na que se perdía esa visión, o mestre xa non vía. Entón, nesa curva, un de entre nós, que se chamaba Juan, e que Juan era como 2 veces cada un de nós, porque, ademais, caera dun balado, romperon a perna e mandaron ao hospital o que hoxe o Chuac, e volvera un mes despois ou así, era o doble de grande, porque sei que experimentaran con el unha dosis vitamínica, non sei que cousas contaban. Entón, todos queríamos romper unha perna e que nos mandaran ali ao hospital para vir. Bueno, a cousa é que Juan púxose no medio, ali do camiño, cos brazos así estirados, paramos todos, entonces co puño así foi mirando a cada un de nós, e o que lle toque o Rafael leva unha hostia que o estampo no ceo, así, tal cual, non? E entón quedamos todos e fomos, non? Demos a volta, digamos, cavilando, e eu sempre penso, nós non tivemos ética, non? Como asignatura, como materia, nin tal. Pero aí, para min foi unha lección ética para toda a vida, fundamental, non? Digamos, o non esmagar o vulnerable, o feble, non?
E el foi unha cosa que nos enseñou outro rapaz, outro compañeiro, non? Antes, cando che pedín un recordo feliz da infancia, estabas cantando no hórreo. E ti mesmo dixeches que non eras capaz de determinar un momento de decir, pois vou ser escritor. Pero sí é verdade que se ve en vos, por exemplo, cantando de pequena, soñando con que as masas te aplaudían. E ti aos 15 anos xa exercías de xornal, aos 15 anos, hai que pensar en como éramos aos 15 anos e o que éramos capaces de facer, e Manolo era capaz de escribir artigos. Nunca pensastes en ningún outro afluente? Isto foi como un río que vos levou e que estabades determinados, e tiñades clarísimo que a vosa felicidade, polo menos a vocación laboral, vos iba a levar por aí? Ou houve algunha outra tentación donde dixerades, bueno, isto encántame, pero quizáis tamén poidera ter talento ou capacidade ou me podería ir mellor por este outro camiño? Non sei como se tomaron esas decisións, ou se non houve decisión. Pois, no meu caso, aínda que realmente a vocación a tiña clarísima, eu sabía que quería cantar, fose como fose, non sabía en que formato, nin en que... De feito, empecé cantando no coro da igrexa, creo que é un estándar habitual, e non sabía realmente... Penso que houve unha etapa en que, un pouco cando xa empezas a pensar que queres ser de maior, non tiña moi claro que me fose a dedicar profesionalmente a iso. De feito, bueno, coqueteei coa docencia, cando xa decides quero estudar na universidade, a miña idea era ir pola música, pero máis ben tirando cara á docencia. Pero aí chegou outra das miñas vocacións, esas cousas da vida, estábamos no bacharelato, e tivemos unha charla de xente que viña do audiovisual, e por aí veu outra das vocacións que eu realmente non me dera conta de como me gustaba, por exemplo, comunicar. Era unha cousa que tiña dentro, pero non me dera conta. Desas cousas que, bueno, eu sempre digo que sorte é o que consigue ver a súa vocación, porque hai veces que a mellor hai xente que non consegue saber para que ten vocación. E eu non o sabía que me gustaba tanto ata que esa xente me veu a dar unha charla ao instituto e me descubriron un mundo que me apaixoa e que me custou no seu momento decidir se seguir pola música, pola docencia, se facer audiovisuais. Finalmente estudei comunicación audiovisual, pero a música volveu á miña vida. Entón, desas cousas que diste, pois debe ser que estou predestinada. Entón, pois por aí apareceu unha orquestra estando facendo comunicación audiovisual e para axudar coa carreira económicamente, pois dixen eu, pois mira, así aproveito, dedícome a algo que me gusta, estudo audiovisuais, porque meus pais sempre me dixeron, eso é un consello moi de pais, a música sí, pero bueno, fai o que che gusta, pero estuda algo máis por se caso. E aí foi un pouquiño, o sea, a música creo que me atropelou de novo e díxome, bueno, tú estudia, pero vas levar música queiras ou non queiras. Entón, pois, eu penso que sí, a vida, pois, puxo a música sí ou sí no meu camiño e por aí sigue, ou seja, é que siga. A Manuel creo que lle decía a súa nai de pequeno, a ver, filliño, ti fai o que queiras, pero un traballo que non te molle. Sí, é verdade, había moita retranca, ese tamén falabas antes de herdanza, non? E penso que mesmo nos intres así, de adversidade, había esa capacidade un pouco de risa. Eu recordo unha conversa que despois penso, mira, onde está a boca da literatura? Onde está Shakespeare? Está nas conversas populares, non? Eu recordo meu pai, claro, daquela, cando había un temporal ou todo iso, moitas veces tiñas que quedar na casa, non? E non había máis seguro de desemprego, nin nada disto e tal. Entón, recordo, sí, un tempo de inverno moi duro, non? E que estaba el metido como nunha saula ali na casa, non? Entón, di miña nai, que me dera, porque ela estaba preñada, entón, que me dera 15 días no hospital. E vai meu pai e di, e a min 15 días na cárcel. E dixen, o carallo, que futuro nos espera. Vaya alternativa, digo, hospital ou cárcel. Pero tiña esta retranca, non? Así que era unha maneira e tal. E un deses días que miña nai, claro, cando viña ensoupado, eran
había días que non daba secado a roupa, entón collía a roupa de traballo e a puña en riba da bilbaína ou da económica, non? E chamábamos ali da cocina de ferro, veña a poner roupa ali para secar e tal. Entón tamén así con esta retranganosada, miña nai que estamos ali a facer os deberes na mesa da cociña, e mírame e di, cando sexas maior, te grande, busca un traballo no que non te moxes, non? E penso que iso sí foi un factor decisivo na escolla. Na miña escola. E ese momento no que Inda que despois no xornalismo mira que non te mollas, si queres. E tanto, e tanto. Pero bueno, polo menos físicamente e literalmente aí sí que fixeches caso. Non sei como foi esa primeira vez que dixeches vou probar a entregar un artigo, a presentarme, botar un currículum, decir, apetéceme facer isto. Sí, foi, bueno, sempre hai, podíamos dicir, un anxo, neste caso unha anxa, que abre unha porta, non? Eu quería ser escritor, e pareceume que o xeito de ser escritor, polo que vía, polo que lía, da xente que me gustaba moito, pois comezaran, aqueles que non eran ricos ou ricas, pois comezaban traballando no xornalismo. Entón, realmente a miña opción polo xornalismo tivo que ver con esa idea de ser escritor. E hoxe en día penso que ser xornalista é unha maneira de ser escritor, por suposto. É unha pola da literatura, decía Pío Baroja, o xornalismo, non? Entón, eu facíamos unha revista no Instituto de Monelos da Coruña, e foi onde comecei a escribir historias, mesmo facíamos entrevistas, íbamos a falar con xente xa daquela da cultura e tal. Entón, pensando nese futuro, nesa posibilidade de ser escritor, eu non tiña medios sabía para estudiar, había que ir a Madrid ou ir a Barcelona, non? Entón, pois, a través dun amigo, díxome, pois vai aí coñezo a alguén no Ideal gallego, que era outro xornal daquela, outro mundo, e presenteime ali, e levei o libro de notas e os artigos e as entrevistas que fixera, non? Pero, e unhas poesías. Levei unhas poesías. E había unha secretaria que ainda vive, que a coñezo, que a encontro, claro, que chamase Ángela, entón ela colleu aquilo e dixo, bueno, volve dentro de 3 días, así. Bueno, eu pensei que non iba a suceder nada. Entón, cando fun, díxome, dice el director que puedes venir por aquí, por las noches, a ver si podes hacer algo. Tú vienes por aquí, se chama un meritorio, non? Pero isto seguro que foi ela. Non sei, algo lle diría o director, claro, porque senón non podía entrar, pero que foi esa persoa a que, digamos, favoreceu o que eu puidera andar por ali. O primeiro era un mensaxeiro, iba a buscar os artigos que mandaban os corresponsais, os correspondentes de lugares, de bisbarras, de vilas, todo iso, que chegaban no coche de liña, fixadevos, as noticias chegaban no coche de liña, non? Sí. Moitas veces, porque por teléfono era moi caro, só podías chamar por teléfono se morrera alguén, ou se houbera un accidente con varias víctimas, senón non estaba justificada a chamada, non? E, bueno, comecei, digamos que pasaba a máquina esas... Eu tivera a lucidez no Brán de ir a estudiar mecanografía a un sitio que chamaban a rosa taquigráfica. E realmente quen me aprendeu, a muller que había ali, era unha rosa taquigráfica. Eu penso que aprendín literalmente nas nubes, porque me corría as mans, corría as mans para dicir, no, así, así, así. E digo, madre de Dios, porque era unha muller encantadora, non? E unha moza, e tal, e eu xa non quería despois aprender a mecanografía, quería seguir ali. Non saber, precisamente, que mítico eso da mecanografía. Bueno, esténdome ás veces demasiado. Non, en absoluto. Sí, é moi interesante e ademais é moi interesante ver como dese comenzo ou de empezar nunha orquestra porque xorde unha oportunidade para contribuir a pagar as matrículas dos estudos, se pode acabar sendo a vocalista da, case sen dúbida podemos decir, orquestra máis coñecida e con máis sona e quizáis con máis seguidores de toda Galicia, e como se pode chegar a ser o escritor máis internacionalmente coñecido de Galicia contemporáneo deste momento. Non quero exagerar, pero tampouco creo equivocarme moito. Vos non tendes que decilo. Iso non pasa nada. E como foi desde esa primeira orquestra de, bueno, pois con isto contribuo os meus gastos académicos
a chegar á Orquestra Panorama? Pois, a verdade non o sei. É dicir, eu seguín, supoño que medrando un pouquiño, bueno, seguín formándome musicalmente, ademais de, digamos, da outra profesión, seguíme formando musicalmente e aprendendo de toda, comecei nunha orquesta mítica, daquela chamábase Suavecito, entón, pois, estaba rodeada de xente moito máis maior que min, entón eu procuraba aprender de todos eles. Había un pianista que era moi retranqueiro, claro, eu entrei con 18 anos, e dicíame, bueno, microtest, vestiario test, ora só che falta aprender a cantar, a afinar, a medir, a non sei que. Era como fácata, sempre, bueno. A todos os referentes que pasades por aquí sempre vos pedimos que traíades un obxecto, algo pequeno que se poida transportar, do que vos apeteza falar e que signifique algo para vos. En que me trouxeches, Fátima? Pois eu trouxen este reloxo, bueno, está parado, pero ten moito significado para min. Este reloxo pertenceu ao meu avó, que na última etapa da súa vida, pois, perdeu a memoria, deixou de poderche contar todas as súas experiencias de cativo, de que facía no seu día a día de cativo, pero non sempre atinaba a dicir quen estábamos ao seu redor. Entón, un día, el sempre estaba obsesionado co seu reloxo, el quería saber que hora era, estaba sempre preguntando polo seu reloxo, e un día, non sei se na súa lucidez ou non sei se sabía realmente a quen yo estaba agasallando, pero doume o seu reloxo, que era, que penso que o seu ben máis preciado nese momento, entón a min fíxome moita ilusión, por suposto, e sempre o teño moi cerquiña de min, moi pretiño de min, porque aparte de lembrarmo el, inevitablemente, que xa non está con nós, pero sí que faime lembrar a importancia do tempo que moitas veces perdemos en darnos conta, ou o tempo que ás veces adicamos a cousas que non teñen importancia, cousas que se solucionan por si mesmas ou que non lle hai que dar máis importancia, e tamén, nesta vida tan tola que levamos, a importancia de que o momento tamén é agora. A vida tamén é isto que estamos a vivir aquí agora mesmo, esta conversa, e non só centrarnos nesas cousas que ás veces nos parecen moi importantes, senón que no camiño está tamén a vida, non? Que fermoso. Eu vou moitas veces cando recito, cando fago por aí algunha intervención, pareceme que un pode levar uns símbolos, non? E sempre acompáñame moito o que dende hai anos o toxo, non? Por iso traio aquí un toxo ben bravo, por certo. Neste tempo están maravillosos, non? Que pasa? Que para min o toxo é o símbolo da vida, non? É a mestura de espiña e de flor, de chorima, desta fermosísima flor, non? Por iso tamén aparece tantísimo na poesía galega, nas coplas populares, non? E ten tamén, bueno, hai lendas, non? Por exemplo, unha lenda bretona que conta que Deus decidiu pintar así nos últimos días da creación, pintar a flor máis fermosa e foi poñendo así nunha vara, foi poñendo as chorimas, non? E quedou moi contente, marchou, pero ali estaba o demo, non? Coa súa creatividade tamén máis heavy, entón achegou o demo, mirou para as flores e empezou a poñerlle espiñas entre as flores, non? Penso que iso é a cultura, a vida, é unha mestura de espiña e de flor, de chorima. Pois sí, o toxo feito metáfora. E o reloxo e o tempo feito metáfora tamén. Estiveron os últimos referentes que estiveron aquí, que foron Alfonso Zarauza e Berta Dávila. A todos vos convidamos a que lle deixedes unha cuestión ou algo que vos interese saber, sen saber quen van ser os próximos referentes, para que lles preguntemos. E no seu caso, unha das preguntas máis universais, e ocorreuselles a eles facer bola a vos, e si me gustaría saber o vosso punto de vista. Eu creo que lles preguntaría unha cousa que últimamente é algo que estou pensando moito, na idea do temor, non? Les preguntaría como a que lle teñen medo. Que complicado. É complicado. Sí, fixeron ben os deberes, sí. Eu o medo. O que máis medo teño é o medo. Penso que o medo é paralizante,
o medo facilita a dominación dunhas persoas sobre outras, a servidume. Por suposto, ninguén está libre de ter medo, non? Pero o peor é que che domina o medo, porque iso ponnos indefensos ante a barbarie. Pois eu un pouco tamén facendo fincapé, penso que unha das cousas que máis medo lle teño é o olvido, o esquecemento. Esquecer o realmente importante, deixar de valorar esas cousas que son a nosa esencia e deixarse levar por outras cousas que non teñen, que ás veces nos nublan o entendemento e que non teñen maior importancia. Entón, para min, unha das cousas que máis medo me dá é esquecerme do realmente importante. Pois se falamos de terlle medo ao medo e que non nos deixen defensos e de terlle medo ao olvido, logo manter a memoria, estamos falando de cousas bastante importantes e bastante actuais. Se falamos de memoria e de non ser accesibles ao terror. Non sei que tal lo pasastes, estivestes ben? Gustou a experiencia? Pero xa acabamos, Sí, a mí fíxoseme curta, quedeime con moitas dúbidas, vou ter que quedar logo para tomar un café con Manolo para... Sí, nada, pero agora continuamos e se hai máis tempadas, podese facer reedicións. Alegro de que estiverades a gusto, de verdade, e quero agradecervos moito que vos prestarades e encantoume coñecervos, ver como vos coñecíades e todas as cosas que compartistes con nós. Muchísimas grazas. Grazas a vos por facelo posible e grazas a Manolo tamén por Nada, estar aquí. benvidos aos días do futuro, as horas do futuro.